Usted ahora vive aquí en Pontevedra, a Cafilla, Sí, pero viveu toda a vida na aldea. viví siempre lá. E para usted que era vivir na aldea? Era a gloria, estaba moi ben. Sí, gustaballe moito a aldea? Moito. Traballar no campo. Eu tiña 9 niños cando fun á escuela. A escuela fun, non fun a outro sitio máis que ali arriba, indo para Caldas, chaman a casa de onde foi o taxista. Era un dino que morreu. Ali fun á escuela, ali era ali a escuela. Fun ali, tiña 9 anos cando fun á escuela, porque tiña aquí, era nacer a Fermín, era o máis novo, e tiña que andar con ele no colo. E a miña nai iba a echar as veces, non? E meu pai era carpinteiro, e marchaba para traballar á mañán, cedo. Ainda non sabía o día, e se marchaba co caixonciño para traballar. Logo foi mociña, casouse, e foi para a casiña onde estábamos agora, a nosa casiña. E foron para ali, ele era dali, era primo dali, veciño dali. Ele tamén era fillo de solteiro, maltratado, non estaba ben. E non tiña nadiña, filliño, empezaron eles a vida, unha pedriña ali na cociña do forno, e despois subían unha escaleira para subir para arriba, disque para o salón onde é agora, con a esqueira. E ele era carpinteiro. E ele a traballar de carpinteiro, e era todo 11 fillos. No medio dun morría outro, bueno. Pero irmáns fomos 5 vivos. Non, 5. 2 homens e 2 mulleres. 3 homens, si, e 2 mulleres. E despois, claro, non tiña nada. Pois mira, hoxe, gracias a Dios, temos unha casa grande, moi ben, ainda arrasada, e moitos bens que vendimos todos, non lle dei nada. Ramona? Tiños. Ramona, acórdalle, ademais do que me contou de cando morreu esa rapaciña no pozo, acórdalle de cando este era nova, así algún momento complicado, así na familia, na aldea, dicir, mira o que pasou daquela? Si, cando foi que fora unha votación, foi cando empezou a guerra. Súa nai foi votar entonces antes da guerra? Si, foi votar, ali onde está a farmacia, agora en Carrocedo, ali, foi votar, pero non sei, eu non acordei, era rapaz, ela choraba, romperon a votación que vai ser. E meu irmán, o máis vello, e se entraba iba para a Miguel logo. E dixo, lá meu filliño, non sei se non había unha guerra. E despois foi ele, despois tuvo, claro, chamando para a Miguel, tuvo que ir. Foi o ano 41, xa se empezou a guerra. E cando se pasou daquela? Como pasaron daquela? Como pasaron daquela, viñan pai da familia, que viñan, nós non pasamos, nós cociamos. Chegou unha vez, chamaban ao portal a petar, non ten pan, non ten pan. Viñan detrás do monte de Catoira, da beira do mar, todos por lá, deixaban por lá abaixo. Despois nós xa temos un moinho, ainda o temos ali na Castiñeira, que fixeron o ano 41, nós non tiñamos, bueno, o forno cheio de pan. E a quenes eran? Os que viñan? Eran de Catoira, pero non sei quen é. Viñan pedir. Pedir, pobriño, ao portal, e dixo ao final, mamá, dixía, mira,
Eu teño unha pota ao lume, porque teño, chamanlle petotes, teño uns petotes para comer cando veñan agora, pero eu non sei se estarán cocidos, home. Douche, eu morro coa fame, e espera que vou mirar. E para ela levoulle num prato un petote partido, e un trociño de carne de cerdo tamén, e unha taciña de barro que había un tempo, o caldo tamén, e botolla e todo, e comeu e parecido no portal, puxo de rodillas, e dixo, agora eu quero rezar un Padre Nuestro aquí, por todo que han deixou isto, que a mí matou unha fame. Dixera, non, home, non, dixera, deixa que esta pasare. Dixera, que vai pasar, que eu viña seco, eu morría ca fame. Este matou unha fame. Canto tempo hai que non vai ali a Carracedo? Non, eu ainda vin hai pouco. Vale, pois entonces cónteme, como era Carracedo cando usted era nova e como é agora? Que foi o que máis lle chama a atención do que cambiou? Cal foi o adianto máis grande que veu para Carracedo? Agora é a Gloria, meu fillo, bueno, meu fillo, que é agora? Agora Carracedo é un pueblo, é Pontevedra. Carracedo é Pontevedra, a beira de antes, sí, como era antes. Carracedo é Pontevedra, que había unhas casiñas, nada, mas podía, mas lá temos viño. Había a tienda de María de Lourdes, que cerrou hai pouco, por cierto, que había tabernas, tabernas había. Pero non dis que ibades a comprar o aceite a Desperón, ou como? Sí, vamos tamén a Desperón, había a Desperón, había de Blanco, que era onde iban ali puxar as fincas cando as vendían. Había, pero agora, daquela, cantas fincas venderon e cantas... Cal foi entonces o adianto máis grande para que Carracedo seo agora como Pontevedra? Cal foi o adianto? O adianto máis grande foi que, mira, veu a plantación despois dos montes, empezou a xente a ganar, cando foi da guerra, empezou a xente a distribuir, a ganar, e iban ao monte, porque tamén foron meus irmáns. Un que vivía, tuve aquí un bar en Pontevedra, tamén foi ao monte a plantar pino, e eu tamén fui a Quireza a plantar pinos, era rapaza. Volíamos a plantar un aquí e outro ali, onde andaban, e despois viñamos nun coche descapotable, en que se ia a chover, e íamos contentas. Íbamos, comprábamos aqueles, aqueles cartiños, bueno, viamos contentos. Eu traballei na carretera general que vai para a carretera vai para Santiago. Cando lle botaron o recargo, despois que fixeron como está agora, botaronlle máis, pero eu, conforme está agora, o de Sánchez e todo, eu fui traballar aí onde hai o bar no Carvalho Mosqueiro, ali era o muño da pedra, non era? Eu collía os muñicos chamaban os muñicos da pedra, e subía por unha escaleirinha para arriba, e daba-lhe a volta, e o muño moía a terra para botar despois na carretera. Cantos anos traballou usted? Eu traballei hasta que traballei, sí, hasta que comprei a página dos vellos. Non. Traballaches hasta a pandemia. Sí, a ver, non está a pandemia. Ai, sí. Traballei, sí, agora cando foi a pandemia, non foi, sí. Sí, porque eu parecíame que non estaba tan mal, e chamoume para e dixome vente. Pero a pandemia foi hai nada, hai 5 anos. En que traballaba usted hai 5 anos? Traballaba na horta, bueno. Na horta? Non, eu teña a horta ali que se pode ainda ver, agora vela, o xenro traballa. Teña a horta, máis a casa, graças a Dios, que está ben, ainda pode vivir ali, morrer se quere. Pero dille que botabas na horta. Botaba pimentos, botaba patacas, botaba repolo, collía moito viño, porque vendía aos taberneiros,
facía aguardiente, vendía, patatas vendíalles ainda ali á Junta de Cano de Palleiro, vendíalles o que foi o churrasco do Recho, ainda foi ali buscar. Eu gobernábame, eu arreglábame co que me facía. Ali, bueno, eu arreglábame ben. Non pasaba mal, depois casouse o meu irmão máis novo, foi á Alemania, e eu axudei a miña cuñada a traballar. Axudábamos as dúas unha a outra a facer os traballos das fincas, das vegas e das hortas, que se cuidaban moi ben. E tudo. Eu, para min a agricultura é moi bonita. Ramona, mire, acórdalle cando foi así, cando viron os primeiros coches, camións, autobuses? Si, eu acórdame que tiñamos unha finca que é onde fixo o meu irmán a máis bella casa, era nas Cabanas. Llegamos a casa e aquela vez queríamos a nós para que nos deixara para o domingo de Pascua, para ir ver os coches, pasar os coches, non, os cabalos. Os coches había nada, había o chamamento rápido, un traste, e así pasaba un de vez en cando. E que deixase aquela vez para ir, que me mandaba andar cas vacas á corda, 2 vacas ou 3, e mirábamos, e así mirábamos os coches, que non pasaban os cabalos, a xente a andar, e así, e íbamos a Padrón, íbamos a andar, e bueno. E como era a vida das mulleres desa época? Pensando en como vivían as mulleres e como vivían os homens, como era? Pois viña, as mulleres, eu non conheço moito, había, pasaban moi mal, meu fillo. Había unhas que os homens arreaban, bajaban. Eu tiña sentido ali, veciñas da nosa casa, eu estar a levar no pilón e sentilo a chorar. E despois chegaba a casa da nai de traballar e aquí que pasou, porque ela estaba casada e quedaba para fazer os traballos da casa, pero despois viña o home, xa estaba separado, estaba lá na casa da nai e viña tiña un rapaz que xa morreu, estaba casado en Contes, chamaban Marcelo, e encerrou o rapaz e ela colleu-na e doulle unha pañela, a pobriña que chegaron e sancraba. Co paso dos anos, os seus irmáns foron marchando da casa para estudar, traballar, cumprir co servizo militar ou ir á guerra. Ela, pola contra, permaneceu xunto aos seus pais, dedicando a súa mocidade a cuidalos mentres atendía as tarefas do campo, os animais e o muiño de millo que pertencía á familia. Como tantas mulleres da súa xeración, fixo do esforzo, do sacrificio e da entrega unha forma de vida. Aos 29 anos naceu a súa filla, Mari Carmen, a que criou sendo nai solteira, afrontando con valentía unha realidade que naquela época supoñía un enorme desafío. Tras o falecemento dos seus pais, continuou vivindo na casa familiar de Carracedo. Durante un tempo volveu compartir fogar cos seus irmáns Carmen e Germán e tras o falecemento de ambos permaneceu de novo soa mantendo a súa independencia ata os 97 anos. En 2020, coa chegada da pandemia, trasladouse a Pontevedra para pasar o Nadal coa súa filla e a familia. O que ia ser unha estancia temporal acabou converténdose no seu novo fogar. Contra todo pronóstico, deixou atrás a vida no rural e adaptouse con sorprendente naturalidade a vivir nun piso onde hoxe comparte o seu día a día coa súa filla, Carmen, e co seu xenro, Luís, rodeada tamén do cariño dos seus netos Pablo e María. Cada verán regresa a Carracedo, o lugar onde están as súas raíces. Alí recibe a visita de veciños e amizades cos que revive lembranzas doutros tempos. A súa extraordinaria memoria permítelle relatar con admirable claridade vivencias de hai décadas ao tempo que conversa coa mesma curiosidade sobre os cambios do presente, as compras por internet, as mensaxes de WhatsApp, a televisión ou os novos costumes. E sempre, para cada ocasión, ten un refrán perfecto.
Aos seus 103 anos, Ramona segue sendo o reflexo dunha xeración de mulleres do rural que, desde a discreción e o traballo incansable, sostiñeron as súas familias e mantiveron vivas as tradicións. A súa memoria, a súa fortaleza e a súa maneira de entender a vida convértena nun valioso testemunho da historia recente de Galicia.